Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles árbitros, competidores, subir aquí. Somegue.
Bueno, si no firmas no entro. Tú verás. Te pongo una reclamación a los Voy a sacar la mini. Voy a sacar la mini. Te acabo de cumplir. Ay, madre.
No se puede finalizar la categoría antes de haber hecho todo eso. Cuando te dejas el karate score y te das la finalización. Sí, solo no te dejo finalizar la categoría cerrada. Porque pone iniciado en amarillo, no en blanco. Finalizado. Profesora de prima. Claro, no puedo decir.
No lo podemos hacer. Rubén. Yo sí, Porsche. Total como lo veo.
Tienes eso, realmente debe ser de doliente. Ahora te va a temblando. Sí, te va a caer. Voy a morir. Sí, te va a caer. Voy a morir. Yo no me voy a morir. Yo me paso. Sí, Señora, ¿me tiene Casi a mitad de casa estaban bien, yo pensando. Esperaba yo a la autoridad que acabamos. Pero nos ha sido como fuerte. Lo miramos bien. Segundo hecho, para va por polo. Hay un café negro. ¿Está frío? Estaré helado. ¿Frío? El tercero. No quiero. Ya, bueno. Era por eso que me dio mandar el corte. Sí, si te lo pasas por los...
otro cartelito. Estamos fijados ya. Pero este es por medalla ya, hacemos todo. Hay que hacer sacrificio, ¿no? Estás ahí. Pues, ¿cuál quieres? ¿Cuál te sale mejor? Vete con lo mejor. Eliges tú. Sería este y será... Mejor es el ¿cuál te sale mejor? Cuando si possono competiva una via cammino a buscarla por ello. ¿Qué tal? Oye, ¿se escuchó? Más largo que la pero ahora voy a Vamos, Ivy.
Lo que me parió. Pero va llegando solo. Sí. Entonces, no habría que tener disculpas. No. Digo yo porque si no sacamos el rojo, gana él. Sí. No, hay que reconocerlo, sí. A mí me da igual. Tira una bandera. Sí, no. ¿Ya fue la final? No, acabé de ir el bronce de Díaz. Esto que se me... Hay el bronce de día y ya fue. Sí, ya. ¡Ah! Lo perdí. ¿Qué me pasó? No se me pasó. Fui a ver de ahí hasta afuera. Ahí pasó. No, pero ahora mismo porque Pues dije, pero después. ¿qué pasa? Sí, no. ¿Cómo Si hago yo? marchas a llamar a Cristina, eso está ahí. Ay, no, macho. Yo te diría que no quiero por nada. Me toca de todo. Si me gusta bien, si no, pues no me conviene. No, voy ahora.
Sabes que yo puedo pelear ya, no voy a lesionar, no creo. Yo dices así. La vas a jugar, joder. El catering. No, yo vengo del catering y está vacío, así que allá no tenemos.
tele está bien.
van a quitar de encima. No, yo me acuerdo que yo
Voy a por la chaqueta, que tengo que ir. Ya está funcionando. Sí. Hay que darle a lo de Cata abajo. ¿Qué? Ahora sí está. Lo pongo aquí abajo.
va mejor. Siempre confiamos en ti. Y se parece. Claro, no te lo ponen, no. Ahora Pero hay que ponerlo. ¿Cómo pones esto? Es compilado. Claro, pero no, para que no.
Sí, que también después que me... Sí, hay que ahora colocarlo. Sí, claro. Yo te explico a ti para que te sepas.
tú esta. Seguimos a perder igual, pero bueno. A ver, ¿Seguís vosotros? al final qué es. Está por allí. Sí, es final también. ¿No? Final, sí. Esperar, ¿eh? Bueno, ya nada. No, al final no. Mete la contraseña.
Video review en todos los combates. No, solo en la final. En medallas. Final. Solo. Si es un bronce tampoco. ¿Iba por encima o iban empatados? Iban 1-1 y dieron el 2-2. No van. Ahora le van a dar el 4-3. Yo creo que no. Ven aquí, ven aquí. Espera. Espera. Yo creo que van 3-3, ¿no? No, Moncho, fue 1-0, 1-1, 2-2 y ahora el 3-3. No, porque antes metió uno los goles. No, antes no estaba bien, no lo voy a decir. Vale. Es que votaba porque tenía que competía. ¡Jimmy! En el 2. El rojo es el tatarudo. ¿Cómo tengo?
llevando a cabo o Campeonato Galego Absoluto e de Clubs. Durante estas jornadas, tanto de mañá como de tarde, poderedes ver neste directo as entrevistas que iremos realizando tanto ao alcalde de Lalín como a Concelleira de Deportes e, bueno, por suposto, como sempre, a todos os nosos deportistas medallistas. Esperemos que disfrutedes deste campeonato tanto como nos. Moitas grazas. Elena, date también.
Va a alternar, sí.
estaría sin guardar. Sí, o No, te lo digo porque tengas cuidado si te viene la cara. Ahora, ¿recordaste? Que estamos se repesca o rival o uno, ¿no? O que gana de ahí depende de eso, cambio pesca, se hubo un rival, ¿no? Una chance esto. Que su primer combate. Ah, va, sí. Va a mezclar ahora con la pesca de esta categoría. O sea, creo que es posible que metan 3 combates ya. Sí, en caso de que salga.
pasó.
un Jaco poderoso de él, ¿eh? Lo que pasa es que quiere disimular.
Federación Rentería Vasca. Peña Dorado, Ancho Álvarez. ¿Lo tienes? Sí. Saludar, ¿no? Ah, no me saludas. Tenéis que saludar, chicos. Es broma, hay que saludar. Me parece. Hay que saludarlo. Sí.
sí que estaban saludando. Es por medalla. Sí, sí. Pero ya terminaron. Pero saludaron a por medalla. Llevamos mucho.
Francisco Plata. ¿Qué le pasó? Se va maleado. ¿Lo avisas ya? Sí, claro. Vamos a pedir que las hagamos.
Vamos ya. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con José Crespo Iglesias, alcalde de Larín. Moi bons días, alcalde. Hola, moi bons días. Bueno, José, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle a súa presenza hoxe aquí neste campeonato galego absoluto de clubs. Para min é unha honra estar en todos os campeonatos que se celebran no meu pobo. Larín presumimos de ser un sitio hospitalario e tamén un cruce de camiños, porque aínda que somos da provincia de Pontevedra, estamos limitando cas outras 3 provincias galegas, polo tanto estamos aquí neste eixo de Galicia, no centro de Galicia, no quilómetro cero, como nos gusta chamarlle, e todo o que veña a Larín é sempre benvido. E como digo, facemos gala de ser xente hospitalaria e cada vez que nos visita xente, para nós é unha honra. Polo tanto, ter este campeonato para os veciños de Larín aquí, sin dúbida que é un honor. Totalmente, para nós é todo un placer poder traeros aquí o noso campeonato. Bueno, gustaríanos saber un pouquiño cales son as súas primeiras impresións sobre a realización do noso campeonato. Pois ben, eu vexo que está moi ben organizado, polo que me contou tanto a Concellera de Deportes como os técnicos da casa, o que me comentan é que houve unha organización perfecta, porque ás veces pois hai eventos que son un pouco máis caóticos porque a organización pois ten algún fallo, pero non é o caso. Eu creo que a Federación, desde a Federación Galega de Karate, se fixeron as cousas ben e isto todo saleu todo sobre o previsto. Eu creo que poder gozar en Larín deste evento, que ademais agora na época do inverno os de Larín temos un pouco a ventaxa de ter unha gastronomía moi rica para o inverno, e que algúns que viñeron de fora, pois non para competir inmediatamente, pero si o día antes ou o día despois que poidan probar o cocido de Larín, e se non os seus acompañantes, se non poden facer os deportistas, aínda que os deportistas o deixen para outro día, tamén nos damos a coñecer o pobo. Por lo tanto, nós estamos encantados de que estedes aquí e, sobre todo, que organicedes, vese, solamente basta botar unha ollada ao recinto para ver que hai unha perfecta organización e que está todo moi ben sincronizado, e como debe ser, sobre todo en tema de artes marciais, que xa temos experiencia de outras especialidades, de outras disciplinas, e tamén a verdade é que os levades a palma, porque cando veñen outras disciplinas de outra materia que non teñen nada que ver con artes marciales, non está tan sincronizadas as cousas e non hai, digamos, non se vai tanto ao milímetro. Moitísimas gracias, José. Bueno, nos encantados de estar aquí tamén. A nosa federación apoia moitísimo aos nosos deportistas galegos que, bueno, cada ano superan o seu nivel, cada ano elevan o deporte galego ao máis alto nivel, e, bueno, para nós é todo un orgullo poder amosalo hoxe aquí no seu concello. Pois para min, para nós tamén é unha satisfacción tervos aquí e a facer de anfitriós, porque sin dúbida cada vez que o recinto Larín Arena acolle un acontecemento, e temos moitos ao longo do ano, para nós é un honor, porque esta instalación no seu momento foi moi cuestionada, porque era unha instalación demasiado grande para Larín, dicían algúns, e agora xa non nos está chegando a nada. Por lo tanto, ao final, os auguros que tiñan algúns dicindo que isto que iba a fundir ao Concello, o resultado final é xusto o contrario. Estamos moi orgullosos de teros aquí entre nós, espero que disfrutedes da vosa estancia e aquí, e sobre todo que cando alguén dos que veu por aquí, que non é sexa de Larín, pase por Larín, que diga, isto vin eu nunha boas instalacións competindo a nivel galego. Bueno, sen dúbida, compre salientar a gran afluencia de xente que está tendo Larín, sobre todo nestes últimos tempos, non? Nesta época do ano, comezando pola Feira do Cocido do pasado 30 de xaneiro, e, bueno, nesta fin de semana co famoso tamén Entroido de Larín, e, bueno, por suposto, co noso campeonato. Nós temos unha gastronomía moi rica, desde sempre levamos 58 anos promocionando o cocido. O cocido galego é un plato que hai en todo Galicia, en todo Galicia o fan ben, pero se cadra os que máis famas temos de facelo ben é Larín. Hai outros sitios que fan ao mellor tamén como a nós, que vou dicir eu, porque ás veces dime, non, é o mellor cocido, home, eu non o sei, eu para min sí, pero eu non son imparcial. Pero o que sí é certo é que na parte de relato, si
cocido é sinónimo de Lalín e Lalín sinónimo do cocido. E nos aproveitamos eso moi ben durante o inverno para un turismo gastronómico, cultural, porque empezamos cas aldeas de Nadal a finales de novembro, principios de decembro, e cas aldeas de Nadal que este ano pasaron por aquí cerca de 70.000 persoas. Logo xa empatamos cos preámbulos do cocido, a matanza do porco e todo o que ten que ver co preámbulo, as presentacións do evento, a feira do mel, logo a feira do cocido. Entón, pois todo o que os 6 meses de inverno, Lalín é un dos concellos que están de moda en Galicia, porque estamos sempre con algún evento que ten que ver, ten carácter autonómico ou incluso nacional, moitos deles. Por lo tanto, estas fechas, estas datas para nós son moi importantes. Sen ninguna dúbida, bueno, Lalín con toda a súa riqueza, con toda a súa diversidade de eventos, o que é totalmente innegable que é un lugar moi especial e que, bueno, despois deste campeonato, desta fin de semana de entroido e campeonato aquí en Lalín, de seguro que todos os nosos deportistas e as súas familias voltaremos de novo a visitalo. Pois iso é do que se trata, nós o que nos gusta é que cando ven aquí xente de fora leva un bo sabor de boca, e o mellor pasa igual que aquí pasan dous camiños de Santiago, non son os camiños por antonomasia de Santiago, pero aquí pasa o camiño de inverno, que é unha variante do camiño francés, que cando fai moito frío e cando había moita neve en Piedrafita, pois metíanse por a zona de Monforte, o barco, por a ruta do Sil, por onde entraron os romanos, vamos. E ven ese camiño que chaman de camiño de inverno, e tamén unha variante da ruta da Plata, que é o camiño mozárabe ou sanabrés. E aquí xuntanse os dous, por lo tanto somos tamén un cruce de camiño de Santiago. Como por aquí moitas veces pasan os peregrinos e non lle dá tempo de comer un bo cocido, porque o cocido hai que encargalo para ben ser, pode haber cocido sin máis, pero para garantilo hai que encargalo, porque o cocido non é fast food, é slow food, é unha cousa con calma que hai que facelo ao xeito e polo tanto debes encargar. Pois hai peregrinos que chegan a Santiago e terminan de facer a súa ruta e voltan a Lalín a comer un cocido, porque pasaron por aquí a falarlle tamén do cocido e da hospitalidade de Lalín, que lles queda ganas. Desa do que se trata, que os que vides aquí de fora, pois vos queda un bo sabor de boca e algún día fagades un boratiño na vosa un espacio na vosa axenda para poder vir disfrutar aquí das nosas delicias gastronómicas. E se vos gusta a natureza, pois aquí co Monte Faro, o Monte Candán e o Monte do Carrio e Curríos Deza e Asneiro, aquí podense fazer unhas rutas fantásticas de mountain bike, de senderismo a cabalo, en definitiva que todo aquel que lle teña un amor pola natureza e despois de pasear pola natureza lle guste encher o bandullo ben, sin dúbida Lalín é un dos sitios de unha referencia obligada. Totalmente. Bueno, José, pois moitísimas grazas por acollernos tamén, porque na verdade notase a hospitalariedade deste lugar, da súa xente, despois de percibir esta enerxía tan máxica do seu concello, xa nos iremos con ganas de voltar moi pronto. Pois moi ben, o gallá así sexa, aquí sodes benvidos cando queirades, estades agora aquí e cando queirades volver a fazer outro campeonato, teredes as portas abertas. Pois moitísimas grazas. Xa para finalizar, dende a nosa Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle tamén o seu maravilloso traballo como alcalde daqui do Concello de Lalín. Pois moitas gracias, é unha honra, porque os políticos non estamos no noso mellor momento, porque a política é moi criticada e esforzámonos, eu creo que de todos os colores políticos, por fazer as cousas o mellor posible. O que pasa que ás veces non saen, pero que cho agradezcan, pois dá gusto. Eu cando vexo este Lalín Arena con actividades que temos moitas solicitudes, e a moitas temos que dicirlle que non, porque hai overbooking, pois para mí é un motivo de satisfacción, porque no seu momento foi unha aposta importante. Nós somos un concello mediano, non podemos competir con ninguna cidade en presuposto, e ter unha instalación destas que nos la requiren para campeonatos como o voso é un motivo de satisfacción. É o mellor agradecemento que podemos ter, así que gracias a vos. Moitísimas grazas, dende logo é o primeiro campeonato da nosa federación aquí, pero esperemos que non sexa o último. Moitas grazas. Moitas gracias a vos e benvidos.
De hecho, estaba reclamando un punto menos del que llevaba. Un absurdo, un absurdo.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos medallistas na categoría de cobudo individual senior mixto. Moi bons días, chicos. Días. Buenos días. Bueno, primeiro darvos a enhorabuá por conseguir estas medallas. Contádeme un pouquiño, como vos chamades e de que club vides? Eu chamo Martín Pardiñas e veño do Sitorio Amariña. Diego Cancela del Club Gin Sport. Bueno, chicos, contádeme un pouquiño como vos atopáchedes durante o campeonato de hoxe, que sensacións tivechedes? A verdade é que, bueno, boas sensacións desde o inicio, bueno, fomos pasando rondas e ao final cheguei ao final e puiden ganar, pero bueno, houve boas sensacións hoxe. Bueno, a estas alturas ya un poquito cansados, las piernas ya cogen, ya la edad ya va pesando, pero bueno, seguimos ahí. Bueno, chicos, xa nunha vida adulta, despois de, bueno, vos xa levades o karate dende a infancia, non? Xa son moitos anos, pero bueno, agora coa vida adulta, con todas as demais preocupacións, traballo, como conseguides seguir compaxinando os vosos entrenos? Bueno, ao final eu traballo turnos e, bueno, é moi fácil entrenar, encontrar sempre o momento. Sí que é certo que desde pequeno fixen karate, parei unha temporada e volvín e ofrecerme volver a competir en cobudo e, bueno, como o meu maestro é un pouco que leva o tema máis aquí en Galicia, pois non pude dicir que non, e aquí estou outra vez, co gusanillo da competición. Eu traballo pola mañán, entonces pola tarde hai uns días que os dedico a dar clase e aí é onde seguimos entrenando cos rapaces. Genial, chicos, ao final o karate é unha forma de vida. Por moito que nos marchemos, sempre terminamos voltando, verdad? Sí, a verdade é que sí, eu desde os 5 anos aos 19 foi interrompido, despois sí que parei, bueno, por temas de irme a estudiar fora, traballo e eso, e volvín, e bueno, ahora penso non deixalo xa nunca máis. Por suposto que sí. Bueno, chicos, pois xa para rematar, a quen vos gustaría dedicarlle esta medalla? Bueno, primeiro o equipo, que ao final é o que está aí sempre detrás, bueno, a familia, a parexa que sempre me acompaña, e nada, a seguir pelexando. Eu igual, o club, os que son os que tiran ao final a estas edades, seguir dando clase, entrenando con eles, son os que te animan a seguir aquí, e a familia, que ao final é os que están aquí mirando. Genial, pois moitísimas grazas pola vosa entrevista, chicos, e ata a próxima. Gracias a ti. Gracias. Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles